Vale, temos que falar. Se che gusta o indie, probablemente sexas un destos tipos de persoas. Porque hai moitas formas de vivilo, pero todas acaban no mesmo sitio. Ás veces sinto que todos estamos un pouco en Copenhague. Interiormente. Pero non todo o mundo pode entendelo. Ai, gustábame máis cando tiñan aquel rollo indie. E non agora, que só enchen estadios e o Monte do Gozo. Pero bueno, non son tan radioactivos. Ai, eu vin a Super Submarina en directo. E o Izal de antes. E iso si que era música. Igual que os bosanos de Miss Cafeína. Pero bueno, todo cambia, pero sempre haberá algo que nos sirva como luz. Cando os vexo en directo, as primeiras filas son a miña obsesión. O tempo pon a cada un no seu lugar. E a min ponme a cantar allí onde solíamos gritar. Eu non sei se son misteriosa, nostálxica ou intensa. O que sí que sei é que o sábado 14 de marzo vou a ir ao Tardeo Indie, a la radio, en Vigo. E se ti tamén és dos nosos, pois xa sabes a donde ir.